buenos días a todas e a todos. Vamos hoxe a lunes, día 27 de abril, e vamos a empezar así unha semana máis cas clases de pilates de 11 a 12 da mañá todos os días. Recordando que de 5 a 6 intercambiamos os horarios con respecto a semana pasada e pola tarde habrá aeróbic de 5 a 6, vale? Pois nada máis que vamos a empezar ben a semana e as clases de pilates. Pois nada máis que empezar a corregir posturas, alinear posturas, ves, separados a anchura dos ombros, pernas estiradas, barriguilla un pelín apretada, brasillos sueltos, hombros abaixo, un pouco retrasados co peito aberto, un pouquinho nada máis que as escápulas un pelín conectadas, collo estirado un pouquinho por atrás, non por adiante, por atrás, e miramos de frente simplemente, vale? Sin forzar moita postura, pero sí corrigindo malas desviacións, malos hábitos, nada de meter hombros, nin nada por estilo, vale? Corregimos postura ben, e desde aí empezamos simplemente a facer os ejercicios de respiración. Que repito que estes ejercicios podes facer sentados, pode facer todo o mundo, e solamente hai que coller aire pola nariz, soltar pola boca e empezar a activar unha serie de músculos que van a ser os que traballemos, os que nos aguanten, donde a partir de aí, desa musculatura da barriga, canalizamos o movimento hacia o resto do corpo, vale? Pois simplemente é coller aire pola nariz, abrir esas costillas, subir o aire hacia arriba, os pulmóns hacia arriba, abrir as costillas, hinchar o peito, e soltar despasiño o aire pola boca. Canalizando ben, despasiño, que nos leve tempo soltar o aire. Collemos aire pola nariz, sin facer respiración forzadas, que vaya fluido, canalizamos un pouquinho ao aire, cerramos un pouquinho a boca, que nos sale o aire despasiño. Que nos leve algo de tempo soltar aire, vale? Porque vai ser o tempo que nos leve facer o exercicio que toque mentre soltemos o aire. Collemos aire pola nariz, peito, cuello, pés, que non desfase da postura, soltamos simplemente o aire pola boca. Veña, collemos o aire de novo, soltamos despasiño o aire pola boca, repetimos 2 veces máis, de momento só estamos collendo, soltando aire fluido pola nariz e soltando despasiño pola boca, nada máis, vale? Eso se intenta a postura, collemos aire, a postura corregida de siempre, e soltamos o aire despasiño pola boca. Veña, última, collemos aire e soltamos simplemente o aire despasiño pola boca, porque vamos a empezar a activar a musculatura, vale? Empezamos co ombligo. Collemos aire pola nariz, metemos a barriga para dentro, mantemos a barriga apretada e soltamos o aire despasiño pola boca. Soltamos ben o aire, que nos leve tempo. Relajamos a musculatura para coller aire de novo pola nariz e soltamos ca barrigiña hacia dentro o aire despasiño de novo, pouco a pouco. Relajamos a musculatura da barriga para coller aire, metemos a barriga para dentro, mantemos apretada e soltamos o aire despasiño. Relajamos como sempre a musculatura para coller aire, metemos a barriga fuerte para dentro, mantémola e soltamos despasiño, ombros abaixo, peito aberto, pés alineados, separados a anchura dos ombros, cuello largo por atrás. Repetímolo 2 veces máis. Collemos aire, apretamos, mantemos e soltamos o aire despasiño. Relajamos, volvemos a coller aire, metemos a barriguilla para dentro fuerte e desde aí soltamos o aire despasiño. E agora non metemos o ombligo a espalda, de momento activamos outra musculatura, o transverso abdominal, para seguir facendo o exercicio, vale? Coller aire e activar esta musculatura. Pero como?
Esta musculatura actívase simulando que estamos no baño facendo unha lixeira forza, como repito habitualmente, vale? De modo coloquial, que todo o mundo se entenda. Vale? Pois daquela vamos a coller aire, empujamos, mantemos apretado esa musculatura, como se estuviéramos no baño, repito, facendo unha lixeira forza, soltamos o aire despacillo pola boca. Relajamos a musculatura de novo para coller aire polo nariz, abrir ben esas costillas, hinchar o peito. Empujamos como se estuviéramos no baño facendo unha lixeira forza, a última vez que o digo, e soltamos o aire despacillo pola boca, vale? Cortamos unha musculatura aí profunda que nos recubre esa barriga. Veña, collemos aire que nos dá estabilidade moi ao tronco, vale? Moito ao tronco. Collemos aire, mantemos apretado e soltamos o aire despacillo, acordarse de corregir postura, vale? Relajamos e repetímolo 2 veces máis, vale? Collemos aire, abrimos como sempre esas costillas, corregimos postura, mantemos tenso, apretada esa musculatura e soltamos o aire despacillo. Relajamos e repetímola unha vez máis. Collemos aire, empujamos, mantemos apretado e soltamos. Vale? Xa temos activadas dúas musculaturas. A barriguinha, cando empujábamos, e agora, se antes empujábamos simulando que estábamos no baño facendo unha lixeira forza, agora temos que cortar a gana de ir ao baño na mitad, durante o transcurso, como se quixéramos cortar. Como se quixéramos non, cortamos, apretando tamén os glúteos, vale? Vamos a practicar. Collemos aire polo nariz de novo, e antes de soltar o aire pola boca, cortamos a gana de ir ao baño, apretamos glúteos, mantemos apretado e soltamos o aire despacito, pola boca, que nos leve dentro. Relajamos, collemos aire, cortamos a gana de ir ao baño, apretamos o glúteo, contraemos o elo pélvico, aguantamos fuerte e soltamos, e non relajamos hasta que soltemos o aire totalmente. Vale? Relajamos de novo, collemos aire, contraemos o pélvico glúteos e repetímoslo, 2 veces máis. Soltamos unha, relajamos, collemos aire, contraemos e soltamos 2. Vamos a facer un ejercicio específico de suelo pélvico, acumulando, como sempre, contraccións. Estamos en 5, vale? Por veña, non facer as contraccións moi fuerte do principio, porque as sumadas vamos a chegar casi ao final sin ser capaces de manter tensa a musculatura, vale? Empezamos de pouco, hasta chegar 5 contraccións sin relajar nunca o suelo pélvico. Ben, collemos aire polo nariz, temos todo relajado, cortamos algo a gana de ir ao baño, apretamos glúteos, suelo pélvico contraído, soltamos o aire despacillo, pero cada vez que collemos aire non relajamos a musculatura como antes, vale? Collemos aire de novo, temos algo contraído, apretamos unha segunda vez, 2, mantemos contraído, suelo pélvico, glúteos, pés alineados, ombros, cuello, estirado, volvemos coller aire, contraemos unha terceira, encima das dúas anteriores, damos todo, soltamos e vamos a ser capaces de facer 2 veces máis. Collemos aire, acordase que ya nos relajamos, apretamos unha cuarta vez, soltamos o aire despacillo, volvemos coller aire, unha quinta vez, apretamos todo fuerte, mantemos e soltamos o aire despacito, vale? E agora vamos a activar, antes descompoñíamos parte a parte a musculatura da barriga, cada vez que soltamos aire, agora facemos todo xunto, vale? Corregimos postura, brazos, ombros, barriguinha, cuello, collemos aire, metemos a barriga, además deso, empujamos, además deso, cortamos a gana de ir ao baño, apretamos glúteos, activamos todo o corsé e soltamos o aire despacito. Relajamos, collemos aire de novo,
apretamos todo, e soltamos. É como un cinturón imaginario que o apretamos un pouquiño para que nos sosteña, que nos dé estabilidade ao tronco e desde aí ao resto do corpo. Relajamos todo por completo, collemos aire, abrimos ben esas costillas, echamos ben o peito, apretamos todo fuerte, barriga, empujo sobre o pélvico, glúteos, todo activado fuerte, solto, con todo ben contraído. Relajo de novo todo, volvo a coller aire, apreto todo e solto, vale? E repito 2 veces máis. Estamos facendo ejercicios de respiración e agora de tonificación, vale? Abdominal. E relajo, e de paso collo aire, entendo como debo de contraer todo, barriga, empujo sobre o pélvico, glúteos, a partir de ahora e no resto da clase. Solto aire despacillo e, veña, repito unha vez máis, collo aire, abro ben esas costillas, apreto todo fuerte e solto aire despacillo, vale? Para, desta maneira, seguir respirando como estamos facendo e combino cos exercicios que vos vão dicindo, vale? En principio, solamente collo aire, elevo ombros e escápulas ben arriba. Contraio toda a musculatura, con todo ben apretado e solto aire despacillo, descendendo ombros e escápulas. Brazos no seu sitio, corpo ben alineado. Volvo a coller aire, relajo a musculatura, pero elevo ombros e escápulas arriba, apreto todo fuerte, solto aire despacillo, porque o movimento dos ombros é corto, por lo tanto, moi lento, para coordinar, sincronizar a respiración co movimento, porque cando deixo de respirar é que xa cheguei abaixo cos ombros. E cando deixo de coller aire é que cheguei os ombros arriba de todo. Apreto todo fuerte e solto o aire despacillo. E repito 2 veces máis este exercicio. Collo aire, apreto e solto. Volvo a coller, contraio fuerte e solto. Collo aire, unha palma mira a outra, a anchura dos ombros. Collo estirado, miro de frente, ben arriba. Apreto toda a musculatura, non arqueo a espalda, máis que miran aos meus muslos, peito aberto e tiro un tirón de cuello largo para atrás mentre solto aire con todo ben contraído, acabo de soltar, acaban de chegar as mans ao muslo. Collo aire, subo, non arqueo a espalda, apreto fuerte toda a musculatura, giro palmas, abro o peito, estiro ben o cuello para atrás, solto aire, chego abaixo con todo, solto, e máis que chegar, vale? Volvo a coller, subo, apreto, giro palmas, abro o peito, estiro ben o cuello por atrás, todo ben contraído sobre o pélvico, glúteo, solto aire, chego con as mans o muslo, e veña, volvo a coller aire, apreto todo fuerte, giro palmas, como sempre, abro o peito, estiro o cuello largo, como permanentemente me tiraran del por atrás, vale? E desde aí collo aire, contraio toda a musculatura, teño os pés dereitinhos alineados, a medida que subo brazos, aguanto perna tensa, planta do pé ben apoiada, rodilla, arriba, pernas hacia fora, puntillas abaixo, peito aberto con toda a musculatura ben contraída, cuello ben largo, miramos de frente, vale? Collo aire e baixo, perna e brazo, ben dereitos, que non me caian ombros, nin cuello, nin brazo. E ao saltar, apreto primeiro, tenso a perna de apoio, e a medida que subo o brazo, subo rodilla, pernas hacia fora, puntillas abaixo, ombros algo atrás, deixamos todo ben contraído, e cuello ben largo, aguantamos mentre soltamos o aire, vale? Aí. Collo aire, baixamos, peito, barriguinha, cuello, apreto todo, e solto. Estiro e miro de frente, vale? Collo aire, baixo, contraio e solto. Collo aire, baixo, apreto, empezo a soltar, tenso perna, músculos, planta do pé ben apoiada, brazos a altura dos meus ombros, aí ben dereitinhos estamos, vale?
Veña que me pesan os brazos, aguanto un poquinho, apreto todo fuerte, devolvo progresivamente, tronco, levo os meus brazos e o meu collo fago dúas mans, unha por un lado, apreto toda a musculatura, digo apreto a todo contra toda a musculatura, barrigiña un pouco sobre o pélvico e fago a última. Apreto, teño rodillas algo dobladas, acordarse, Vale, xa me cansan moito os brazos, ombros, descanso brazos, estiro pernas. Vamos a columna un poquinho, vale, que a espalda. Corrijo postura. Doble un poquinho rodillas, un peliño, vale, e levo a miña barriguilla, a miña espalda no meu sitio, collo aire. Meto solamente o ombligo a espalda e deixo-me adelantar cuello, mirome, e deixo adelantar ombros, deixo caer os ombros adiante, brazos por dentro do meu tronco, sigo me mirando o ombligo, solto aire e baixo. E desde aí collo aire, apreto forte a barriga para dentro e vou quitando tensión, movendo a columna, vértebra a vértebra, agora toca de abaixo arriba, vale? Volvo a coller aire, apreto a barriga, cuello, ombros, e vamos, brasillo suelto, quito tensión de espalda, de ombros, de brazos, de cuello, manteño as rodillas un poquinho dobladas, vale? Vou un pelillo máis abaixo que antes, se acaso, pero non forzo moito, collo aire, apreto a barriguilla, e que a barriga ben apretada, levo a espaldilla, ombros e cuello ao meu sitio. Volvo a coller aire, apreto, baixo o cuello, ombros e abaixo. E desde aí collo, aire, apreto a barriguilla e subo os brasillos sueltos, vértebra a vértebra. Corrijo postura de hombros, alargo o cuello por atrás e miro de frente. Volvo a coller aire, meto o ombligo para dentro e baixo o cuello, ombros e abaixo. Veña, fago suave, relajado, aproveito para facelo con calma e relajarme. Repito 2 veces máis. Apreto a barriguinha, baixo o cuello, adelanto o ombro, redondeo a espalda, levo o meu carrillo ao esternón, a barbilla, e vou así a barriga. E desde aí collo aire con a barbilla ben apretada, veña, vou desfacendo a postura de abajo, arriba. Fago a última, collo aire, meto a barbilla para dentro, veña, baixo o cuello, adelanto o ombro, deixo caer brazos, quito tensión, abaixo. E desde aí collo, apreto a barriguilla, va deixando un poquinho esa columna vertebral. Vamos agora algo con pernas, veña. Corregimos postura, alineamos, brazos e cuello, vale? Collo aire. E ao soltar, apreto muslos, apreto toda a franja abdominal, levo o pelvis hacia atrás, espaldilla reta, sento un pouquinho como se quixera chegar lexos unha silla que teño aí atrás, e tocar co cu na silla, brazos adiante, peito alto, collo estirado. E arriba collo aire, e ao soltar, solto 2, collo, corrijo postura, solto 3, collo aire, que non me abren as punteiras hacia fora, e non as rodillas hacia fora tampouco, vale? E non caio con ombros, nin brazos apuntando o suelo, nin espalda redondeando e mirando para o suelo, vale? E nada que dizer que facades desta maneira sin dobrar rodillas, vale? Aí, centro o meu peso no muslo e axúdame cos glúteos. Apreto a barriguinha, collo aire e vamos. Aí. Collo e
fago 2 veces máis. Vamos. Una. Vale. Peito aberto, collo estirado, collo aire. Última. Vale. E desde esa mesma postura, sigo con perna e glúteo. Paso hacia atrás. Separados un pouco os pés, a anchura da colchoneta das miñas caderas, dos meus ombros, máis ou menos, os pés apuntan na mesma dirección, aquí apoiome totalmente ca planta do pé da perna adelantada, e a perna retrasada, aguanto aí un pouquinho cos dedos doblados, vale? E agora, meto a miña espalda recta, barriguinha apretada, brazos, cuello estirado, e vou ir ca rodilla hacia abaixo, pero non vou ca rodilla hacia adiante ni arqueando a espalda, vale? Manteño-me apretado, fuerte esa barriga e baixo ca rodilla recta hacia abaixo, vale? Que non se me mova a pelvis, Veña, brazos adiante, peito aberto, cuello estirado. E desde aí collo aire e ao soltar, arma. Collo aire, métome totalmente da postura de principio e ao soltar, brazos ben adiante, collo estirado con todo ben contraído. 2 e vamos. 3 e vamos con todo ben contraído, peito aberto, cuello ben largo siempre. 4, 2 más, 5, última, y 6. Collo aire, vale? E vou por outro lado. Barriga, brazos, paso atrás, vale? Pés alineados, apuntando na mesma dirección. Se o pé dereito apunta a parede, a mesma parede para atrás, vale? Corregimos postura, collo aire e ao soltar, vale? Collo aire, métome recto, peito aberto, barriguinha apretada, brazo a altura aí dos meus ombros, e ao soltar, 2, collo, e ao soltar, 3, collo, espalda, barriga, cuello estirado, 4, 2 más, 5, última, preto todo, y 6. Collo, adelante. E agora centro o meu exercicio na parte posterior da miña perna entre a rodilla e o glúteo, vale? Aí atrás. Doblo un pouquinho a rodilla, brazos sueltos, peito aberto, collo aire e ao soltar, brazos a punto do suelo. Ahora temos a espalda recta, vale? Non vamos vértebra a vértebra, subimos en bloque de rodillas dobladas, vale? Collo aire e ao soltar, peito, estiro o cuello, brazos perpendiculares ao suelo, espalda paralela ao suelo, pero desde aí abaixo ainda volvo a coller aire, apreto todo forte a musculatura da barriga e subo en bloque, apretando moi forte as pernas, moi forte a miña barriga, soltando brazos e cando vou ca espalda recta, cuello estirado e miro totalmente de frente, os brazos xa me caen alineados ao meu muslo, vale? Pois veña, collo aire apreto como estuvaremos aí, encorsetados, Peito aberto, cuello estirado, centro a forza, estiramiento a forza por aí atrás, e máis na miña barriga, e máis na miña espalda, levando os cápulos un poquinho atrás, e máis no meu cuello columna, estirando o cuello por atrás, vale? Volvo a coller e ao soltar, volvo a coller aire, preto, arriba. Acordarse que non é vértebra a vértebra, intento non redondear a espalda, non doblo moito rodillas para non baixar moita pelvis. E veña. Preto, soltar, arriba, fago a última, collo aire, contraio toda a musculatura, e baixo. Preto, e subo. Estiro as pernas, vale? E cambio de postura, bombo para arriba, vamos a entrar un poquinho, a forza na barriga, intento ter a espalda
apoyada completamente en todos los ejercicios do carrera, ¿vale? Pues venga, bon sacro, parte baixa da espalda, bon aplanando, hombros, rodillas dobladas, separadas pés, rodillas, anchura de hombros cadera e pés dereitos. E manteño esa postura varias veces, fago a visual, aunque non estea vendo, da miña postura dos pés hacia arriba, ¿vale? Entrelazo dedos, detrás dos codos, detrás da miña nuca, codos ben abertos, espalda ben apoiada, que apoiei o aire abaixo, e simplemente vamos coller aire, apretar barriga para dentro, empujo sobre o pélvico, glúteos e ahora pernas, muslo, solto aire, abro ben os codos, cuello relajado e quedo mirando as rodillas, un pouquinho, vale? Relajo, collo aire, vou atrás, apreto fuerte a musculatura e solto. 2, collo aire, vou atrás, apreto fuerte, barriga, muslos, glúteos, suelo pélvico, codos ben abertos, barriguinha para dentro, manteño arriba. 3, codos ben abertos, centro a miña forza na parte alta da barriga, pero o cuello vai relajado, o cuello está descansado, solamente dobles un poquinho, flexiones un poquinho para mirar aí as rodillas a manterse mirando mentre soltamos o aire na parte máis alta as rodillas. Preto todo fuerte e vamos. Codos ben abertos, contrario sobre o pélvico, acórdome, mantéñome e solto aire. Collo aire, vou atrás, apreto fuerte, arriba, codos ben abertos. Veña, repito 2 veces máis. Ombros ben atrás, espalda ben apoiada, peito aberto, aunque estemos boca arriba, apreto todo, arriba. Contrario, e aguántome, e repito a última. Apreto, espalda ben apoiada, levanto se acaso sacro un pouquinho. E na siguiente, quedo aí na parte máis alta, porque desde aí volvo a coller aire que é o punto de partida, e ao soltar levanto un ombro, parte dunha escápula, vou en sentido contrario ao codo, das rodillas contraria, e non vou moi laixos, ni moi alto. Mantéñome soltando con todo ben contraído. Collo aire, volvo a postura de principio, co cuello suspendido, cos codos abertos mirándome as rodillas, e ao soltar aperto toda a musculatura, paso a soltar e vou en sentido contrario ao codo, dirección rodilla contraria, non moi leixo, non moi alto, mantendo a parte baixa da espalda, sin despejarse, vale? E aguanto, mantéñome e solto. Collo aire, non vou moi leixo, me fai falta, non insulto rodillas. Si vou hacia o lado dereito, que non caiga as rodillas hacia o lado dereito, manteño dereitas, apreto toda a musculatura e vou hacia o outro lado. E repito 2 veces máis, vale? Apreto todo e vou a un ladinho, collo aire, apreto ao outro. Vale, xa me cansa e descanso. Baixo brazos, corrijo postura, suspendo rodillas en ángulo recto, teño a espalda ben apoiada, peito aberto, brazos, e centro un pouquinho na parte baixa da miña barriga. Collo aire, deixo-me caer esa perna, sempre con rodilla doblada, nada máis tocar tacón cerca do glúteo, apreto toda a musculatura, e solto aire, subo moi despaciño, para mantendo a outra arriba, moi ben. Collo aire, vou polo outro lado, baixo perna, de rodilla doblada, toco. Apreto toda a musculatura e subo. Brazos, peito e cuello. Collo aire, apreto e solto. Veña, se queremos facer un pouquinho máis tenso, máis duro, non chego a descansar co pé, nada máis acercarse cando estea chegando a punto de tocar,
subo, vale, e vamos, apreto, collo aire baixo a perna, acordarse ter os ombros, brazos firmes, palmas ao suelo, brazos abajo abertos, espalda ben apoyada, hombros atrás e cuello ben estirado, vale? E repetímoslo 2 veces máis. Unha por un lado, preto, arriba, última, collo aire apreto, solto, arriba. Vale, descanso primeiro unha perna e descanso despois a outra, vale? Veña, espalda ben apoyada, perna arriba, tenso, apreto, perna, estiro, empeño arriba, collo aire, baixo, espalda ben apoyada, se levanto así o sacro, acerco un pouquinho aquí, e contrario esta barriguita, vale? E ao soltar, arriba, e hacia arriba, punteira unha, estiro, collo aire, apreto, 2, estiro, collo aire, non baixo moito, apreto fuerte, 3, a outra perna doblada, manda ben apoyada, pé dereitiño, e vamos, cuello ben estirado, mira hacia arriba, 4, apreto, 5, ya fajo varios deste, non vou moi abaixo para que non se me marche a pelvis ca perna e provoque arquear a espalda, non, apreto a ben e veña, 2 máis, vale? Barrigiña ben apoyada a espalda, 1, vamos a última, e 2, vale, descanso. Descanso a perna e repito co outra, vale? Veña, estiro a perna, apoio ben a espalda, ombros, brazos e cuello. Collo aire, apreto toda a musculatura, perna hacia arriba, punteira hacia ninguna. Collo aire, apreto fuerte a musculatura e ao soltar, punteiras en 2, apreto, peito, cuello estirado, apreto todo, punteira hacia min 3, espalda ben apoyada, acordarse, peito aberto aunque esteamos boca arriba, apreto fuerte, punteira hacia min, e vamos, apreto todo, arriba, fajo 2 veces máis, estiro peina, empeine, perna tensa, non baixo moito a cortarse para non arquear a espalda, e vamos, unha, última, apreto, e así. Descanso esa perna, e vou de novo ca contraria arriba, e fago un círculo completo para mover ben esa articulación da miña cadera. Vale? Perna hacia arriba, ben estirado, desde aí punto de partida vou coller aire, e ao soltar con todo ben contraído fago un giro, soltando aire, non moi amplio, non doblo rodillas, non marcho co pé de apoio, contrario aos lados, solto aire, chego ca perna ao punto de partida, volvo a coller aire, apreto toda a musculatura, fago giro en sentido contrario, despacillo, ca barrigiña ben apretada, apoio a miña espalda contra a colchoneta 2, brazos, ombros firmes, cuello estirado, apreto e ao soltar, vamos dibuixar un círculo nunha parede de enfrente, nunha parte do teito, vale? Caballo un pouco inclinado hacia adiante, collemos aire apreto e vamos en un sentido, manteño a espalda moi fuerte, senón con movimiento, márchame a espalda da colchoneta, para eso teño a forza da barriga. Apreto e vamos, vale? Facemos a última, collo aire,
apreto e vou. Vale, descanso. Vale? E vou a facer o mismo ca outra perna. Arriba, rodilla doblada, pé dereitillo, espalda ben apoyada, perna fuerte, el peito estirado, brazos, hombros, cuello ben largo e miro de frente a colchoneta, collo aire, apreto todo e fago un círculo en un sentido, solto aire, chego ca perna, volvo a coller aire, apreto todo, con todo ben contraído, suelo pélvico, fago en sentido contrario, 2, volvo a coller aire, apreto, e 1, 3, contrario toda a musculatura, xa vedes que temos a espalda ben estable, Xente con problemas de espalda, estes ejercicios boca arriba, que a espalda ben apoyada, non deberían de ter ningún problema. Collo aire apreto, e 1, collo aire apreto todo fuerte, e veño. E fago 2 veces máis, volvo a coller con todo ben contraído, vou a seu ladinho, collo apreto, suelo pélvico, e solto aire despacito a medida que fago o giro en sentido contrario. Descanso, vale? Collo aire, barriga, empujo, suelo pélvico, glúteos, muslos tamén, e soltando aire levanto a pelvis, e vou o resto da espalda de abaixo arriba, hombros firmes, cuello estirado, brazos firmes, rodillas non se xuntan e pés dereitos, Pero ao coller aire adelanto hombros e veño descansando vértebra a vértebra a miña espalda de arriba a baixo, apoio a parte baixa e apoio totalmente o meu sacro, vale? Teño a espalda ben dereita e ao soltar con todo ben contraído, apreto muslos glúteos, levanto a pelvis e o resto da espalda arriba. Adelanto hombros, collo aire, baixo, vértebra, vértebra, apoio por completo toda a miña espalda. E unha vez que teño a espalda ben estable, ben apoiada, apreto toda a musculatura, barriga, empujo, suelo pélvico, muslos, glúteos, todo en bloque, pero primeiro a pelvis e despois o resto. Ben arriba. Adelanto hombros e deixo caer a miña espalda, apoiarse polo canal central pola miña columna vertebral, apoio todo. Ahora sí que levo hombros atrás, fago forza cos brazos, pernas, glúteos con todo, apreto, empezo a subir a pelvis e o resto despois. Collo aire, empezo a baixar a espalda de arriba a baixo, lumbar, dorsales, e apoio por completo. E despois, preto, e subo pelvis, lumbares, dorsal, parte dorsal, e arriba non chego a cervical, vale? Veña, e repito 2 veces máis. Apreto. 1, veña, vértebra a vértebra, baixo, tomo consciencia do movimento da miña espalda, apreto, e arriba. E de paso vou conocendo a miña estrutura toda, vale? Os movimentos da miña espalda, como sinto, como apoio, vale? Estiro unha perna, estiro a outra. E desde aí collo aire, apreto todo fuerte, traigo a rodilla, agarro-a, ven así a min, peito aberto, barriguilla apretada, vale? E desde aí volvo a coller aire e ao soltar levo a frente a tocar a rodilla e a rodilla a acercarse a frente, toco o non toque, vale? Aguanto un pouco. Vale, cuello atrás. E estiro esa perna. E desde aí agora collo aire apreto, rodilla contraria, agarra, traio a ben así, a min outra perna ben estirada,
aire e ao soltar a frente a tocar a rodilla, a tocar a frente. Vale, collo aire e estiro. Vale, métome tumbado de medio lado. Vale, unha perna arriba da outra, ben alineados, barrigiña apretada, brazos non adiante, se non teño problemas de ombro, a altura do meu ombro, vale? Estirado. Cuello estirado, se non me queda máis remedio que meterlo aquí, pois meto aquí, e se o brazo non me estira de todo, me dobla, non son capaz de estirarlo de todo, pois, vale? Donde o meu corpo me permite. Peito atrás, barrigiña apretada, pero sempre sin molestias, Veña, brazo arriba, collo aire e ao soltar giro palma, apreto perna, subo perna e baixo un peliño o brazo. Collo aire, relajo perna, subo brazo, palma hacia adiante de frente, vale? E ao soltar, vamos 2, collo aire e ao soltar, vamos 3, barriga, peito aberto, cuello ben estirado, giro palmas, subo perna 4, manteño apretado fuerte e veña, non moi alto, ni moi baixo os brazos, aguanto, collo aire e vamos, 2 máis, 1, collo aire, subo perna, baixo brazos, última, e 2. Vale, descanso. Métome boca abaixo, apoio pelvis, estiro en peines, non abro pernas, nin axunto, vale? Separadas a anchura das miñas caderas, ombros, estiro o cuello, estiro brazos. Collo aire, apoio pelvis, apreto barriga, estiro o cuello, apoio frente e ao soltar, despejo a perna esquerda ou dereita como queiredes, pero si o brazo contrario, aí, cerca do suelo, ben estirado perna, ben estirado o brazo, mantéñome aguanto. Non moi alto, que xa me tira a parte baixa da espalda. Collo aire e ao soltar desde a pelvis ben apoiada contra a colchoneta, despejo a perna estirada un peliño, perna e un pouquiño o brazo contrario co cuello ben estirado, estiro ben o corpo totalmente, tanto o brazo como perna, como espalda, con cuello largo, vale? E vamos a outra, brazo ben estirado, ben adiante, perna ben atrás, pelvis apoiada, barrigiña apretada, cuello estirado e frente apoiada. Quedo apoiado pola pelvis, pola parte baixa das costillas e a miña frente. Me collo e ao soltar vamos. Apreto, apoio pelvis, apreto a barriga, estiro ben os brazos, manteño un pouquiño, non teño presa de baixar a subir rápida, teño que controlar movimentos respiratorios, E vamos. Apoio. Fago 2 veces máis, unha por un lado, última por el outro. E desde aí collo aire e soltar despejo as dúas pernas, despejo os dous brazos, collo aire baixo pernas e brazos, e acordarse que se o collo se me descolga moito e teño molestias, busco algo de soporte de altura, aí debaixo da miña frente, vale? Para ter alineada con o cuello, que a miña espalda, o cuello con a miña espalda, vale? E acordarse que despejo solamente un pouquiño brazos de as pernas ben estiradas e pernas tamén, E veña, vamos, 2, apoio pelvis, apreto barriga, e vamos, 3, e vamos, 4, 2 máis, 5, última, e 6. Vale,
Vamos, a man debaixo do ombro, codo levantado, a man debaixo do ombro, arriba un pouquinho arqueo, baixo o antebrazo e abaixo outro, vale? Debaixo dos meus codos, os codos debaixo dos meus ombros, non levo o brazo adiante nin atrás, nin hacia un lado nin hacia outro, justo debaixo, vale? Apoio os meus dedos dos pés, estiro pernas, apreto barriga, apreto glúteos, collo aire, e ao soltar despejo un pelillo, estiro o cuello e aguanto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Descanso. E túmbome polo lado que me quedaba, veña. Vamos, túmbome. Métome ben dereitiña. Vale? Brazo a altura do meu ombro, palma hacia arriba, cuello estirado, a orella apoyada, peito aberto, e brazo arriba, vale? E desde aí collo o aire, apreto todo fuerte, apreto a perna de arriba, subo, soltando aire, giro palmas, mirando esa cadera, ese muslo, baixo un poquinho o brazo. Non moi alta a perna, non moi baixo o brazo, vale? Collo aire, relajo musculatura, baixo perna, subo o brazo, palma de frente, e ao soltar giro palma, e vamos, 2, barriguinha ben contraída, peito aberto, cuello ben largo, e apoyado, collo aire, e ao soltar, vamos, collo aire, e vamos, collo aire, baixo perna, subo o brazo, palma de frente, e ao soltar aperto todo o musculatura da barriga, giro palma, levanto perna, peito aberto, e vamos 2 más, 1, última, e vamos, collo aire, e descanso. Métome boca abaixo, levanto codos, arqueo, a cuadrupeda, vale? Porque de cuadrupeda meter mans separadas en cima dos ombros, xusto debaixo do ombro, brazos estirados, rodillas a mesma altura, pés a mesma altura, tanto por un lado como por outro, ben alineados, acordarse que os que pesan a espalda, a pelvis, podemos meter os osiños hacia dentro, provocamos arqueo un pouquinho, e podemos meter estes osiños salientes que vayan hacia atrás, e metemos cheva. Bueno, pois a postura para este exercicio é unha postura nunha parte intermedia, vale? Donde nos permite aplanar a parte baixa da espalda. E despois arriba, non metemos cheva, vale? Hundimos ben algo, non ben, algo, o peito hacia diante, levando as escápulas un poquinho hacia atrás, vale? E por último, o cuello, nin así, nin así. Estirámoslo e miramos aí, ao medio das nosas palmas, vale? Unha vez que estamos, vamos coller aire, apreto fuerte a barriguinha para dentro, e vamos, perna e brazo. Aire a altura da miña orella e perna a altura da miña espalda. Collo aire, baixo perna e brazo. E ao soltar, estiro perna, apreto glúteo, tenso perna, adelanto o brazo, ben adiante, estiro o cuello. Mantéñome, vale? Collo aire e ao soltar, vamos, collo aire e vamos, estiro ben esa perna, apreto fuerte, estiro ben o brazo, estiro o cuello e miro hacia baixo e mantéñome un pouquinho soltando. Collo, preto e ao soltar, perna e brazo fuerte. Collo aire e ao soltar, perna e brazo. Contrario, preto e vamos. E vamos unha por cada lado, vale? Unha por un lado. Collo e ao soltar, outra polo outro. Vale. Poñemos dediños
os pés, collo o aire, e ao soltar, ben arriba esa pelvis, un pouco ben arriba, alto, ben atrás. Peito aberto, cuello estirado, e meto as orellas no medio dos meus brazos. E desde aí collo o aire, e ao soltar simplemente levo o tacón da perna esquerda hacia atrás ao suelo e doblo a rodilla da perna contraria hacia adiante. Pero collo o aire e meto as dúas pernas estiradas de puntillos. E ao soltar aire, polo outro lado, dobro a rodilla, planta do tacón térreo hacia atrás. Resbalamos porque non temos nin os calcetines adecuados nin a colchoneta adecuada, vale? E vamos. Collo aire, abro o peito, estiro o cuello e ao soltar, collo aire, abro o peito, estiro o cuello, pelvis ben arriba, ben atrás, e vamos. E vamos. Dos más. Unha por un lado. Última. Collo aire e ao soltar, rodilla e rodilla. E desde aí collo e ao soltar, pelvis hacia dentro e meto o chepo. Volvo a coller aire, apreto a barriguilla, levo a pelvis hacia atrás, arriba atrás, abro o peito e miro hacia arriba. Volvo a coller aire ao soltar, baixo primeiro o cuello, adelanto, subo ombros e ao final meto a pelvis en rosco, levo a miña meus osos hacia atrás e meto un achico máis alto que podo, pero non me deixo que nin para diante nin para atrás, manteño aí na miña postura de antes. Collo o aire e agora desfago a postura de atrás a adiante, por último, levantando o cuello, arqueando un pouquinho a espalda, pero nin salir do noso rango onde nos provoque molestias, e veña. E casedades, os cartílagos, a mobilidade non é a mesma, e vamos ir ao que nos permite o corpo sin molestias, E veña, vamos, que vamos facer unha rapasa e parece que fai unha C, vale? E nós, cada persona ten a súa mobilidade, E veña, e pouquinho a pouco se gana esa flexibilidade, veña, non é todo nun día. Aire e ao soltar, pelvis, chepa, miro o ombligo, aumentome alto, aguanto, volvo a coller, pelvis hacia atrás, arqueo, abro peitos, non doblo codos, vale? Centro o movimento na miña espalda, simplemente, E veña. Veña, quito. Collo aire, basculo pelvis adiante, meto chepa, miro o ombligo. Desde aí volvo a coller aire e vou hacia atrás. Fago dúas máis, veña. Una. Fago a última. Volvo a coller. Basculo hacia atrás, arqueo a espalda de abaixo arriba, abro o peito e miro hacia arriba, vale? Corrijo a postura e desde aí vou me sentar atrás, vale? Onde me dea as rodillas, a cadera e tobillos, vale? Tomen atrás e vou adelantar os brasillos estirados, vale? Non me deixo ir hacia adiante, abro o peito, as cápsulas hacia atrás un poquinho, e por último alargo o cuello como se me tiraran dele, e alineo as miñas orellas á miña altura dos dous brazos, vale? Séntome ben, abro o peito, apreto a barriga, adelanto ben os brazos, estiro ben o cuello por atrás. Séntome, un pelín máis, abro un poquinho máis o peito e dou o último tirón de cuello largo por atrás, veña, aí noto xa
o estiramiento ben da espalda. Veña, a 4. 1, 2, tiro ben o collo por atrás, 3, non deixo caer a frente nin doblo os codos. Vale. E desde aí vamos a meternos de rodillas porque vamos a estirar un lado dorsal, xa que estamos. Os brazos separados, vale? A mesma distancia, pero vamos hacia un lado cos dous un pouquiño. Aí. Levo a orella no medio dos brazos e se vou hacia o lado dereito, se estou hacia o lado dereito, repito, adelanto os dediños da man esquerda e estiro ben ese lado, veña. Se estou inclinado hacia a dereita, estiro o lado esquerdo, a parte lateral do meu tronco do lado esquerdo, veña. Estiro ben. Vale, incorpórome, vale? E bom, cos dous brazos, sento-me ben atrás, polo outro lado un pouquinho, adelante este brazo contrario. Aí. Estiro este lado todo. Vale. E volvo hacia atrás, collo aire e ao soltar meto chepa. Ai, solto. Abro o peito, preto a barriguinha, collo arriba, vale? E desde aí collo aire, apreto a barriga, vou coa espaldinha recta, mas que podo estiro o cuello, sento-me atrás, volvo a coller aire, meto chepa, deixo-me caer, brazos colocos, xusto na miña, debaixo dos meus ombros, peito aberto e arriba. Volvo a coller aire, apreto a barriguinha e vou así. E ao soltar meto chepa, miro o umbigo, deixo-me caer a pelvis, aquí a espalda, abro o peito como se arriba e fago 2 veces máis, vale? Collo aire, apreto e bom, sin arquear a espalda, vale? Intento metela dereitiña e intento alargar o collo ben para atrás. Collo e solto. Apreto. Última. Vale, corrijo. Vale, vamos acabando. Y arriba. Vale, pues acordarse que mañana vemos a misma hora. De 11 a 12 pilates e de 5 a 6 con Alberto aeróbico. En principio, si non hai cambios de última hora, vale? Si non pasaríamos, alternaríamos, pero bueno, en principio esa idea. Perna e perna, vale? Barriguinha, hombros, brazos e cuello, vale? Con algo de contraído aí esa barriguinha, con algo de contraída. Veña. Despedímonos e vémonos mañán, vale? Mismo sitio e misma hora.